Saúdos, como están? A reurbanización da Rúa da Virxe Branca segue sendo o centro do debate no Pazo de Raxoi. E se a comparecencia donte do concelleiro de Obras pretendía acabar cas críticas, está claro que conseguiu todo o contrario. PNG e PSOE arremeteron hoxe contra Juan de la Fuente, que, lembremos, asegurou que era práctica habitual en todos os concellos de España que as obras comezaran despois do acordo da mesa de contratación e aínda que non foran adxudicadas. E defendeu que non era necesario que os proxectos foran á Xunta de Goberno. Unhas declaracións que pro PSOE non teñen nin pés nin cabeza. O concelleiro de Obras inventou unha nova lei de contratos do sector público porque a normativa vixente indique a Xunta de Goberno é o órgano competente para a adxudicación das obras e a mesa de contratación só ten a capacidade de asistila. Así de rotundo se expresaba esta mañá o voceiro municipal do PSOE, que cree que as obras da Rúa da Virxe Branca son o mellor exemplo da non xestión do goberno do PP. Francisco Reyes criticou todas e cada unha das explicacións que o Executivo lle deu a este asunto por boca de Juan de la Fuente, de Reyes Leis e do propio alcalde. O primeiro, di o concelleiro socialista, demostrou que non coñece a lei. A segunda intentou culpar a un técnico do acontecido e Ángel Currás non soubo aclarar nin sequera se as polémicas obras foran ou non adxudicadas. Así as cousas, o PSOE optou por solicitarlle un informe ao secretario do Concello para ver se el aclara un pouco máis o culebrón da Virxe Branca. Cales son as obras que se ten executado ata o día de hoxe nesa rúa, obras sen adxudicar, para coñecer cal é o alcance do mesmo. E ademais preguntamos quen é o técnico que dirixe as obras e preguntamos porque preocúpanos cal é a posible cobertura dos traballadores que estaban a facer as obras diante de problemas de seguridade laboral, como ían ser cubertos diante dun accidente laboral porque estaban facendo unha obra para un concello sen contrato. En todo caso, Francisco Reyes di ter claro que as obras que comezaron na Rúa da Virxe Branca foron as de reurbanización, por máis que o goberno se empeñe agora en dicir que só se estaba a traballar na conexión de servizos. O voceiro nacionalista tamén rexeitou as declaracións de Juan de la Fuente, que afirmou que o goberno de Sánchez Bugallo facía as adxudicacións a dedo. Reyes afirma que na pasada legislatura o 90% dos contratos foron adxudicados en concursos públicos e abertos. Ademais, lembrou que tras a chegada do PP a Raxoi, Santiago pasou do primeiro posto nos índices de transparencia dos concellos ao número 51. E dende o BNG Rubén Cela vai máis alá e pide ao alcalde que desautorice o concelleiro de Obras. O voceiro dos nacionalistas xa ten preparado para Juan de la Fuente un agasallo, o manual de apoio a cargos políticos locais. Cela ata se tomou a molestia de sinalar con pósits as partes do libro que se refiren ás contratacións. O BNG non sae do seu asombro despois de escoitar a explicación de Juan de la Fuente sobre as polémicas obras da Rúa da Virxe Branca. Como lles contamos, o concelleiro de Obras afirmou que a adxudicación dun proxecto non ten que pasar pola Xunta de Goberno, senón que basta co acordo da mesa de contratación. O voceiro nacionalista Rubén Cela pídelle ao alcalde que desautorice o edil. E eu o que agardo por parte do alcalde é que o sea unha desautorización clara, rotunda e contundente de todo o que dixo no día de onte o señor de la Fuente, non? Porque se non hai, entenderemos que o alcalde suscribe as palabras do seu compañeiro do grupo de goberno. A min, desde logo, non me colle na cabeza como unha persoa que leva 2 anos, prácticamente, exercendo como concelleiro do grupo de goberno da capital de Galiza, pode dicir públicamente que unha adxudicación dunha obra non ten que pasar por unha xunta de goberno, non? Cela anunciou que lle vai entregar ao concelleiro de Obras o manual de apoio aos cargos políticos locais para que se informe dos procedementos de contratación e da legislación vixente ao respecto. Para o edil nacionalista, as declaracións de Juan de la Fuente son graves por varias razóns, porque recoñecen o seu mal facer, porque intenta transmitir a idea de que en todos os concellos de España se actúa do mesmo xeito e porque lle volven a atribuir os técnicos de Raxoi as responsabilidades do goberno. Rubén Cela instou o Executivo a responder por escrito e canto antes as preguntas que o BNG ten presentado por rexistro para aclarar o acontecido na Rúa da Virxe Branca. Nesa mesma comparecencia, o voceiro do BNG referiuse á estación do AVE. Foi para lamentar a decisión do Concello de desbotar o proxecto arquitectónico elixido para Intermodal e asinado por Juan Herreros.
Como saben, ese proxecto foi seleccionado hai xa 2 anos por un xurado internacional e composto por profesionais. Para Rubén Cela non ten sentido que o Concello ignore agora a súa decisión, e máis cando o goberno local e o autonómico, os dos do PP, decidiron ausentarse voluntariamente dese xurado. O concelleiro anunciou que o BNG pedirá explicacións no Concello e no Congreso sobre este asunto. Para Rubén Cela, cambiar o proxecto suporá prolongar máis o parón que xa ven sufrindo esta infraestructura. E no que ten que ver ca estación intermodal son 2 anos absolutamente perdidos. Perdidos. E vivimos todo un círculo disparatado, non? Do planeamento, dos usos que iba a ter aquelo, da recuperación da Marquesina, de levar a estación intermodal a Lavacolla, e agora parece ser que non lles gusta o proxecto arquitectónico, non? E que vamos a volver ao punto inicial, ao punto cero, non? E todo isto no mesmo día no que os traballadores de Sermasa saían á rúa para reclamaren o pago dos seus salarios. Como saben, 55 empregados levan xa 2 meses sen cobrar porque o Concello non lle pagou á filial de Ventex os servizos que está a prestar sen contrato. O Colexio López Ferreiro foi o lugar elixido para esta primeira concentración dos traballadores de Sermasa. Os empregados dixéronse as víctimas dos desencontros entre o Concello e Sermasa e atribúen os atrasos das súas nóminas a que ningún membro do goberno quixo firmar o pago da débeda á empresa para non ser chamado a declarar na operación Pokémon, e que, segundo explican, os únicos traballadores que non están cobrando son os 55 que prestan os seus servizos nas instalacións públicas de Santiago. Deste asunto tamén falou hoxe o voceiro do PSOE, Francisco Reyes, que se pregunta cando vai chegar á Xunta de Goberno o expediente de recoñecemento de débeda do Concello con Sermasa. Ademais, o edil expresou hoxe as súas dúbidas sobre o sobrecusto que lle pode supoñer ás arcas municipais este atraso no pago. Quen vai asumir a responsabilidade de ter que pagar xuros pola demora no pago se a empresa o reclama? Que non vai pagar o peto de todos os cidadáns de Compostela? Nos temos que pagar que o alcalde da cidade non sexa quen de liderar e de conseguir que aquel concelleiro ou concelleiros que teñan a responsabilidade de conformar a factura o fagan. Xa está funcionando a nova sede xudicial de Santiago. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu hoxe a coñecer as instalacións das Fontiñas, que tiveron un custo de 3,5 millóns de euros. As 3 salas do social xa están funcionando ali. En breve farán o propio dos xulgados do contencioso administrativo. Era unha bella demanda da comunidade xudicial de Santiago e hoxe por fin é xa unha realidade. Xa están funcionando os novos xulgados de Fontiñas como apoio ás bellas instalacións do mesmo barrio que xa quedaran pequenas hai tempo. Neste novo edificio de máis de 2.300 metros cadrados xa están traballando 3 salas do social. Xirar unha visita ao novo edificio xudicial de Santiago, unha vez que xa está en funcionamento, xa hai xulgados trasladados aquí, ainda quedan por trasladarse 2 xulgados máis, agora mesmo están os 3 xulgados sociales, se trasladarán en breve os 2 xulgados do contencioso administrativo e ainda quedaría sitio para o traslado, se fora necesario, dun novo órgano xudicial. O vicepresidente estivo acompañado na visita polo presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, Miguel Ángel Cadenas, e polo fiscal superior, Carlos Varela. Alfonso Rueda quixo salientar a importante colaboración que houbo entre administracións para sacar adiante este proxecto que tivo un custo de máis de 3,5 millóns de euros. O investimento que se fixo aquí, ao final, andigo ao redor dos 3,5 millóns de euros, se enmarca dentro do Plan de Infraestructuras Judiciais da Xunta de Galicia, que, como saben vostedes, se leva executando dende o ano 2009, teño que dicirlo ademais en colaboración cos concellos. Eu teño que agradecer a colaboración aquí do Concello de Santiago, da anterior corporación, do anterior alcalde tamén, o actual equipo que nos permite, sempre decimos, queremos colaborar entre administracións, cando facemos unha infraestructura judicial e queremos seguir facéndoas porque creemos que son necesarias, pedimos a colaboración dos concellos e aliando atopamos, que atopamos en casi todas partes, pois saben vostedes o resultado. O novo inmoble poderá albergar ata 6 xulgados, 3 salas de vistas, oficinas para a Fiscalía e despachos para abogados e procuradores. Conta con 5 plantas e poderase ampliar ata 2 andares máis se a demanda o require. Cambiamos de rexistro, xa se respira ambiente de Antroido en Compostela e se non miren as imaxes
que lles imos amosar de seguido. Os nenos do Colexio de Infantil e Primaria de Vite fixeron hoxe un desfile de disfraces despois de estar semanas traballando nos seus atuendos cuns compañeiros moi especiais. Os maiores afectados polo Alzheimer da Asociación Agadea, un encontro interxeracional organizado polo Programa Urbana Santiago Norte. Como se dunha arca de Noé se tratara, o Salón de Actos do Colexio de Vite acolleu hoxe o desfile de disfraces deste antroido que tivo uns invitados moi especiais e que os enfermos de Alzheimer que acuden cada día ao centro de día de Agadea axudáronlles os máis pequenos a realizar as súas máscaras. Foi no marco dunha actividade organizada polo Programa Urbana Santiago Norte. Que se pretendía era, pois tanto os usuarios da Agadea que poideran a través dos rapaces ter pois máis habilidades pois para pintar e para recuperar tamén pois a ilusión de facer cousas, que lles transmitiran esa vitalidade que ten os rapaces e os rapaces tamén enriquecerse pois coas experiencias da xente maior, non? Entonces eu creo que foi moi positivo tanto para un grupo como para outro. Este obradoiro no que participaron todos os nenos do centro desenvolveuse a semana pasada. Hoxe, ademais do desfile, houbo entrega de premios para os mellores disfraces e as mellores máscaras e degustación de sobremesas típicas do Antroido. O concelleiro Albino Vázquez Aldrei non quixo perderse o festival. Despois de falar de festa, ímonos poñer un pouco máis serios para falarlles da crise ou máis ben das súas posibles solucións que o xornalista José Luis Gómez presentou onte en El Corte Inglés o seu libro Como salir de esta. No volume, o que fora traballador del Correo Gallego dá conta das claves que poderían supoñer a fin da recesión económica. Políticos, economistas e cidadáns de a pé levan xa uns anos facéndose unha pregunta: como se pode sair da crise económica? Pois iso é o que o xornalista José Luis Gómez quixo contar no libro que onte presentou en Santiago, no Salón de Ámbito Cultural de El Corte Inglés. Fixo arroupado polo conselleiro do Consello de Contas Xesús Palmou e polo director del Correo Gallego José Manuel Rey, que lembrou que José Luis Gómez deu os seus primeiros pasos xornalísticos nesta casa. Se amamantó en los pechos del Correo, lo vi llegar, lo vi crecer, lo vi marchar. Buscó nuevas aventuras profesionales, lo llevaron a los platós de las grandes televisiones de España y a la cúpula de importantes grupos mediáticos, y esta especie de Marco Polo de periodista que es José Luis Gómez, hoy analiza con atención la deriva política y social de nuestro país, entra a fondo en una crisis que nos tiene a todos casi al borde del infarto y se atreve, siempre valiente, a recetar soluciones y alumbrar salidas. En Como salir de esta, José Luis Gómez ofrece as claves para saírmonos da recesión. As súas receitas poden resumirse en dúas: máis investimento productivo e un pacto global. O mesmo di que nos axudou en anteriores crises. Na transición tiñamos unha crise moi forte. Tiñamos tasas de inflación do alrededor do 20%. E saímos desa. Saímos desa porque houve un pacto. Houve uns pactos na Moncloa, porque Fuentes Quintana lle deu uns bons camiños. E nese pacto non só houve pacto político, houve pacto sindical tamén, houve pacto cos empresarios. Por lo tanto, dubido persoalmente moito que vayamos a salir desta se non hai pacto. E aínda que hoxe nos pareza a todos imposible, estou convencido de que haberá. Total ou parcial. O xornalista confía en que a crise toque fondo ao longo deste ano para iniciar en 2014 a recuperación económica. En todo caso, di, estas previsións poderían verse alteradas polo deterioro político, social e institucional que sofre España. Á presentación do libro de José Luis Gómez asistiron destacados persoeiros, como o secretario xeral de Medios Alfonso Cabaleiro, o voceiro parlamentario do PP Pedro Puy ou a exsecretaria de Estado de Igualdade Laura Seara. E onte tamén se presentaba un novo libro sobre a ruta xacobea titulado O camiño mozárabe. Asinado por Jesús Sánchez Adalid, a obra desenvólvese no século X. O libro describe a perfección esta ruta que transcorre por Andalucía e Extremadura para desembocar na Vía da Prata. A presentación, que tivo lugar no Hotel Monumento San Francisco, acudiu o xerente do Xacobeo José Paz. Esta última novela de Jesús Sánchez Adalid chega 12 anos despois do seu gran éxito O mozárabe, tamén con referencias xacobeas, e que se convertiu nun dos maiores éxitos editoriais de España. Imos a chegarnos agora ata a zona C, onde hoxe se presentou a nova montaxe da compañía compostelá Boadora. Trátase de Waltz, unha mestura de opereta, microteatro e humor que representarán en 8 funcións dende o día 14 ata o 24 deste mes.
Despois de pechar a súa triloxía teatral Lugares Comúns, a compañía Voadora afronta un novo reto profesional con Vals. O trío artístico formado por Hugo Torres, José Díaz e Marta Pazos estreará esta nova obra na Zona C, no marco do ciclo Teatro e Danza, e con 8 funcións dende o día 14 ata o 24. Desta vez Voadora fai unha mestura de xéneros para que o espectador afonde nun dos temas máis recurrentes do teatro, o amor. Falar do amor, pero dende unha perspectiva de xiro, non? De como o amor ao longo da vida te coloca pois en moitas posicións do baile, non? Ás veces eres víctima, outras veces eres verdugo, unhas veces eres a persoa que deixa, outras veces te deixan a ti, vamos, que é como o amor é como te destrozan, despois xurdes como ave fénix, entón, pois, esta peza fala un pouco deso, non? A banda sonora do espectáculo, composta por José Díaz, conta con 20 temas orixinais e inéditos que abarcan estilos dende o pop ata a opereta. As entradas xa están á venda na propia Zona C, na billeteira do Teatro Principal, o prezo de 8 euros. E o Espazo de Arte do Instituto Europeo Campus Estelae acolle nestes días unha exposición do máis orixinal baixo o nome iPad. A mostra amosa todo o que se pode facer no eido artístico cunha tableta de Apple. O autor é Mariano Casas. A través do programa Hydro, o artista retrata cousas do máis cotiás, como un café ou unha bolsa pechada cunha pinza. Casas tamén se veu inspirado por espazos de Compostela como a cidade da cultura. O motivo de pasar da pintura convencional a digital non foi outro que os custos, e que, segundo o autor desta mostra, o seu espazo para traballar é ben escaso e nel non caben os lienzos e os cabaletes, pero sí un iPad. Achegámoslles agora outras suxestións pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Tempo de botarlle un ollo ás previsións de Meteo Galicia pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos parcialmente anubrados, pero non choverá ata a noite. Os ventos soprarán frouxos do nordés e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. No domingo os ceos estarán cubertos con chuvias que poderán ser treboentas. As temperaturas manteránse sen cambios, pero nas últimas horas do día notarase un lixeiro descenso. Os ventos soprarán do oeste, fortes no litoral e moderados no resto. Pro luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos localmente treboentos e acompañados de sarabia. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas irán en lixeiro descenso. Os ventos serán do noroeste moderados. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados durante o día, pero pola noite choverá. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas manteránse sen cambios. No domingo os ceos estarán anubrados con chubascos e os ventos soprarán moderados do oeste. As temperaturas non cambiarán. Os ceos estarán anubrados no luns, con chuvias ao longo de toda a xornada. O vento soprará do noroeste, moderado pola mañá e frouxo pola tarde, e as temperaturas baixarán.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas, quedan cunhas felicitacións de cumpleanos. Xa saben que nos regresamos con máis información o vindeiro luns a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.